A cita deportiva celebrada esta mañá na Illa das Esculturas busca fomentar os bons costumes deportivos entre os máis pequenos, potenciando a convivencia entre o alumnado dos 9 centros da cidade que participaron na proba. Segundo explican dende a Agrupación Deporte Base de Pontevedra, responsable da organización, outra das claves é concienciar xa dende pequenos que neste tipo de actividades o importante é participar. E vai para a participación, non a competición, e sobre todo por ver como vedes aquí esta concordia entre os 9 colexios que se apuntaron a esta iniciativa, que non deixa de ter 800 rapaces aquí na Illa das Esculturas. E para esta tarefa o papel dos mestres tamén é clave. Practicar deporte é divertido, que se poden facer actividades na natureza, que aprendan como é unha carreira de campo a través. Fundamentalmente que se acostumen a participar en actividades ao aire libre, que participen, que corran, que sintan algo distinto que están acostumados a facer na escola, e que se divirtan un pouco así compartindo cos demais compañeiros de outras escolas. No campo a través participaron uns 800 nenos repartidos por idades. Os benxamíns tiveron que correr uns 600 metros e os cadetes completaron un percorrido de 2 kilómetros. Entre os corredores, moita diversión e, sobre todo, moito esforzo. Súper rápido y al llegar aquí ya casi no podía más. Sí, estoy muy cansada. Fui muy rápido, pero no pude. Casi me adelantan, pero quedé de segundo. Pois precisamente para os máis rápidos a recompensa foi en forma de medalla. Así todo, o mellor premio para eles foi poder gozar dunha amena xornada de xogos, carreiras e novas amizades.